Como novidade este ano, somos nós as presentadoras das conferencias. Agora imoslle dar paso ao alcalde Xosé Giraldes Represas e a concelleira de Ensino Cristina Fernández Davila, que vos dirixirán unhas palabras. Así que un fortísimo aplauso. Bueno, boas tardes, agradecervos a vosa presencia aquí hoxe con todos nós. Seguro que habrá xente que chegará para sete, que era a convocatoria que aparecía nos folletos e na propaganda. Aínda que pretendíamos facer, pois eso, unha presentación do que é a Semana das Ciencias, segunda Semana das Ciencias. A verdad que o ano pasado tuvo moi boa acollida e este ano pois pretendíamos que o obxectivo, que era nun principio sacar a ciencia á rúa, que todos os proxectos e todos os traballos que fan os escolares dentro dos centros, pois que salira tamén aos nosos veciños e veciñas, que se miraran na rúa e incluso que houbera algunhas actividades para vos máis, a maiores. Esos obxectivos, a verdad que se veron todos cumplidos o ano pasado e este ano a verdad que se ampliaron. Como decía antes Clara, hai novidades que elas vos falarán de algunhas delas e este ano se ampliaron, como vos digo, as xornadas de teatro, que será a clausura o sábado, a Chégate á Ciencia, que será o sábado pola mañán, diante do Concello, haberá saídas didácticas para o alumnado de bacharelato a Ecocelta e tamén para os pequeniños que o ano pasado non tuvera ninguna actividade, o CRA da Picaraña, e este ano as unitarias irán a visitar o Museo do Mar ao Vigo. Entre estas cousas, como decía, os obxectivos ampliaron porque un deles tamén era a relación que había entre os centros, e a verdad que é magnífica, tanto por parte das direccións dos centros como o profesorado, o alumnado, exalumnos que ora son alumnos da universidade. Este ano participa moitísima máis xente na Feira das Ciencias, que será o venres pola tarde, e aparte a boa conexión, a participación, as ideas, todas saliron das reunións que fixemos con todos eles. E deste xeito, pois a verdad que organizamos algo que espero que sea do voso grado, que sea canto menos divertido e productivo, que sirva tamén para que miremos todos a ciencia non como algo duro e tenebroso, sino o contrario, como algo divertido, lúdico e de diversas aplicacións, non? Por eso, benvidos hoxe e espero que teñamos igual de afluencia de público todos estes días. O xoves, hai magníficos poñentes, desde hoxe que está Andrea Fernández Vilela, unha moi boa arqueóloga física, que esa nos falará. Terminaremos con Jorge Mira, que é o noso científico galego como máis coñecido, porque é bastante bo comunicador e acostumbramos a miralo bastante na televisión. Ahora acaba de publicar un libro que, de feito, a súa charla ten o mismo título que o seu libro. Desexarvos unha boa semana e encantada de vervos a todos aquí hoxe. Gracias. Ahora sí, moi boas tardes. Moi boas tardes a... Bueno, isto, en fin, non me levo moi ben con este micro, o que lle faríamos, deixa. Ben, ahora sí. Gracias por asistir a esta primeira xornada da Semana das Ciencias Pontareas, que eu creo que foi unha feliz iniciativa do Goberno, da Concelleira de Ensino, pero creo que xa neste momento esa idea que naceu o ano pasado, precisamente a clave do seu éxito está en que foi, digamos, apadriñada, foi acollida por todos os centros educativos, por boa parte do alumnado, e xa é unha cuestión de todos, neste caso, principalmente dos centros educativos. E esa é unha das cuestións que tamén se pretendía con
con esta iniciativa, porque de nada serviría ter moi boas ideas e polas en marcha se ao final non hai quen as siga, non sería que non acertaríamos, non? E, polo tanto, a Semana das Ciencias precisamente xa é a Semana das Ciencias de Pontareas, de todo Pontareas, pero especialmente dos centros educativos. E un dos obxectivos é precisamente ese, é dicir, que facer asequible, é dicir, divulgar a toda a sociedade, empezando neste caso polos centros educativos, o conocemento científico, porque é básico para o desenvolvemento dun pobo avanzar no conocemento científico. Unha sociedade que non innove, que non este na vanguarda dos avances científicos, é unha cidade que se vai quedando atrás. É un dos maiores investimentos que pode facer calquer pobo para o futuro, é precisamente apostar e invertir polos avances na ciencia. E nos o que pretendemos dende aquí é contribuir a ampliar o conocemento científico o máis posible a toda a sociedade, con xornadas, con semanas como esta. E para iso, bueno, pois contamos con divulgadores, divulgadoras, coas científicas, coas persoas que van estar nestas xornadas. Convén lembrar que, ademais de todas as persoas, pois 3 son de Pontareas, son científicos locais, os que tamén pretendemos, bueno, que se recoñeza, que se valore os nosos veciños e veciñas que son destacados nas súas diferentes sectores, nos diferentes campos da investigación científica, e que moitas veces pasan desapercibidos. Entón, xa que realizamos as xornadas, que mellor que os nosos veciños que están incluso en moitas ocasións na vanguarda destos avances científicos, que sexan eles mesmos os que nos expliquen estes avances. E o que teño que agradecer a colaboración do alumnado, a colaboración do profesorado e da dirección dos centros para que, unha vez máis, pois como todo indica, esta nova Semana da Ciencia nas rúas en Pontareas pois sexa todo un éxito, como así agardamos, e iniciar esta semana daqui ao sábado para asistir precisamente a estas charlas e tamén ao Museo da Ciencia e as diferentes actividades divulgativas que figuran no amplio programa. Moitas gracias, e queda aberta a segunda Semana das Ciencias en Pontareas. A continuación, imoslle dar paso aos nosos compañeiros de bacharelato, Estela e Simón. A súa exposición é sobre a súa experiencia na Convención Científica de Escolas Asociadas a UNESCO, en Santarém, Portugal. Isto vai dirixido aos concelleiros e aos profesores. Gustaríanos que aquí en Pontareas houvese un congreso. Alí, en Santarém, participaron escolas de todo o mundo, como por exemplo Estados Unidos, Italia, Brasil, España, etc. Este ano tocou o cambio climático. Agora damoslle paso, así que un fortísimo aplauso. Bueno, pois moi boas tardes a todos. O primeiro, moitas gracias por estar aquí. Eu e máis a miña compañeira Estela, pois imos a facer unha breve exposición sobre o que foi a nosa experiencia na Xuntanza Internacional de Xóvenes Científicos en Santarém. Eu falarei primeiro un pouco do que foi a experiencia ali, todo o que fixemos, a internacionalidade do proxecto e demais. Posteriormente, pois exporemos o noso proxecto, o traballo que levamos ali, ofreceremos as nosas conclusións e a ver que vos parece. Esperamos que sexa do vos agrado. Primeiro, pois onde se celebrou? Este ano tivo lugar en Santarém, unha pequena localidade no centro de Portugal, preto de Lisboa, uns cantos kilómetros. Pois destaca sobre todo pola súa cultura en azulexos. Nada máis chegar, por exemplo, a velada cultural ali foi ternos durante algún tempo pois visualizando os azulexos,
a cidade, o pobo, que é unha vila pequeniña, pero é moi bonita. A maior parte dos eventos, todos, realizáronse neste instituto, que é o Liceo Nacional Sá da Bandeira, onde Joao Barrao nos recibiu cos seus brazos abertos. Hospedáronnos nun albergue a un par de kilómetros, íamos sempre en bus, pero todo nunhas condicións perfectas e pois moi agradecidos quedamos. O tema deste ano, como ben dixeron as nosas amigas, foi o cambio climático. As diferentes persoas pois ofrecimos unha infinitude de diversos puntos de vista. Hubo xente que pois enfocou máis en cara aos pros e os contras do cambio climático. Nós, por exemplo, o noso traballo que exporemos posteriormente está máis enfocado a un estudo social. Pois xente que tamén ofreceu ideas para Bolilo e demais. Posteriormente, como idea do Centro Sá da Bandeira, nos agruparon en distintas formacións, como podes ver aquí, xuntando xente de diversos países e escolas, para sacar as conclusións dos traballos expostos e as ideas que nos pareceron importantes, sacar un concepto xeral do que é toda a xuntanza. A internacionalidade do proxecto, pois, bueno, foi, como dixemos antes, en Santarém, en Portugal. Como representantes de Galicia, pois estivemos nós, outro instituto, dúas rapazas de Pontevedra e dúas rapazas das Neves, da Comunidade de Madrid, dun pobo chamado Manzanares do Real, tamén acudiu dun colexio privado, dous representantes de Andorra. Os de Brasil non puderon acudir ao evento por motivos externos, pero o seu traballo foi exposto de igual maneira. Italianos, alemáns, estadounidenses e, por suposto, dos que máis había era portugueses como representantes do evento. Que fixemos? Pois, é un bastante breve resumo de todo o que podemos facer neses 3 días, pero basicamente pois, nos presentaron o pobo de Santarém, visitamos a zona, a cultura un pouco, coñecimos. Posteriormente, pois, nos 2 días seguintes, nos baseamos na exposición dos nosos traballos, na presentación das nosas ideas e demais. Pois podemos destacar dentro de todo isto a visita que nos fixeron en Lisboa, na que, pois, dentro do amplio recorrido, visitamos o Museo do Carro, a Torre de Belém, que aquí tedes unha imaxe, o Mosteiro dos Xerónimos e o Instituto Superior de Agronomía, no que tamén nos deron charlas sobre o tema que este ano estaba a tratar, que era o cambio climático. Aparte deso, pois, despois, un pouco máis adiante, tratarei o tema das veladas culturais. Bueno, a convivencia, por suposto, perfecta sempre, nunca houve ningún problema con ninguén. Os entendementos, pois, se levaban bastante ben. Bueno, pois aquí tedes un pequeno reportaxe fotográfico de Lisboa, dende a Catedral dos Xerónimos, Torre de Belém, este é o Instituto Sá da Bandeira en Santarém, a foto do primeiro día, o Museo do Carro, este non se ve demasiado ben, o Instituto Superior de Agronomía. As veladas culturais, vale. Cada grupo de persoas pois aportamos un pouco un anaco de cultura do que era o noso país, a nosa zona, etc. Nós, por exemplo, levamos o xogo que aquí se coñece como a Xoaniña. Pois a xente se animou bastante a xogar, foi bastante sorprendente. Pois todo o mundo levou dende xogos, receitas de cociña, bailes, cancións. Aquí, por exemplo, os estadounidenses, que a súa gran maioría eran de Massachusetts, pois levaron un xogo que consistía en facer unha cadea humana coas mans e intentar separarse. Polo visto é un xogo bastante popular na súa zona. Aquí tedes a Estela, a miña compañeira, xunto ás representantes de Pontevedra e de As Neves, que cantaron un recital de cancións populares. Bueno, aquí nos expoñendo o noso xogo. Agora a miña compañeira vai iniciar un pouco co que foi o noso traballo. Repito, é un enfoque bastante centrado á socioloxía e ao tema das persoas, así que pode dar incluso pé a algunha confusión de que non se entenda, pero ao final coas conclusións esperamos que quede claro. Pois nos falamos o noso traballo era sobre se a xente creía ou non no cambio climático, sobre todo pensando na xente maior.
traballo está en inglés, por favor, se en algún momento alguén ten algunha dúbida ou que sexa, podedes pararnos, preguntar, o mesmo, se tedes algunha dúbida hasta agora, alguén ten algunha dúbida de algo, non? Pois procedemos. Falamos dos puntos que queríamos tratar no traballo, que era sobre o cambio climático, a información que hai sobre el, descubrir o que a xente pensaba sobre o cambio climático na rúa, a xente cercana a nós. As nosas expectativas ao facer este traballo foi saber se era certo ou non que a moita xente non cree no cambio climático. Para iso fixemos unha encosta, logo sacamos as nosas propias conclusións. Os fundamentos do noso proxecto eran sobre todo éticos, sobre o cambio climático e como nos podíamos cambialo dende o día a día. Escollemos este proxecto porque creemos que se a xente non sabe realmente o que é o cambio climático, non fai nada para previlo, pois iso pode ser todavía peor. Unha das preguntas foi crees que os invernos son máis fríos, máis quentes ou máis fríos que antes? A xente maior de máis de 60 anos, a maioría dicía que sí, e a xente de menos de 50, moitos dicían que sí, pero había xente que dicía que era incluso máis frío e outros dixeron que siga igual, de sempre. Se lle preguntamos se recordaban algún evento climático memorable e fai cantos anos, por exemplo, os menores de 50 anos o que máis recordaron foron cicloxéneses explosivas fai dende 2 anos, e xente de máis de 70 anos incluso recordou moitos terremotos e tamén algunha que outra cicloxénese fai tempo atrás. Este setembro fixo moita temperatura para estas datas. Toda a xente maior decía que sí, sobre todo polos cultivos, porque a maioría da xente cultivaba e dicía que saía todo mal por culpa deste calor. E logo a xente menores de 50, moitos dicían que sí, pero algunha parte dicía que non, que era unha temperatura moi normal nestas épocas. Cando lle preguntamos se recordaban algún setembro tan caente no pasado, a xente menores de 50 estaba un 50-50 de sí e non. Os maiores de 70 dicían que non recordaban un setembro tan quente, pero tamén había algúns que recordaban algún. Cando lle preguntamos se creían no cambio climático, estaban empatados, que había xente que dicía que sí, a maioría, xente que dicían que non, e incluso algúns chegaron a afirmar que non porque era algún invento do goberno. Vale, agora eu vou vos presentar un pouco o que son as conclusións do noso traballo. Como volvo a repetir outra vez, está enfocado a un estudio social, o que a xente pensa, o que a xente observa na natureza. Entón, a maior parte das persoas pois pensa que o cambio climático si realmente está afectando as temperaturas. Hai outra minoría, digamos, en certo modo, que di que realmente non está a ocurrir nada, que é un ciclo normal da Terra. Despois hai outra minoría aínda que defende a idea de que o cambio climático é un mito que inventou alguén e pois aí quedou. Vale, entón, o que acabo de decir, temos 3 liñas diferentes de respostas, un pouco tendo en conta as estadísticas que presentou a miña compañeira. Una parte de los cuestionados defienden que el clima es obvio y que está afectando al mundo en general. Na outra banda tivemos respostas de persoas que piensan que nada está pasando, é dicir, que o cambio climático é un mito. O que máis nos sorprendeu a hora de realizar estas enquisas, pois
foi que hubo unha parte das persoas que responderon que se trata dun ciclo. É dicir, o cambio climático non é máis que algo natural, algo que está a suceder porque a natureza o quere así. Nós, os humanos, estamos a facer máis rápido aínda ese proceso de cambio, pero según as teorías que defenden, digamos, estas persoas, é algo que a natureza contrarrestará en maior ou menor medida dependendo do dano que nos fagamos, pero que será algo natural e que, como sempre, se controlará. Para verificar aínda máis as nosas ideas e o que nós mesmos defendemos, nos puxemos en contacto con científicos da Universidade de Vigo, de Pontevedra, e lle realizamos algunha cuestión das enquisas tamén. Por exemplo, tivemos unha que foi bastante rara, por dicirlo de alguna maneira, pero que atopamos interesante. Non sei se vos dechedes conta, este ano nos bosques de Galicia, polo menos da nosa zona, principalmente, non hai, os robles non teñen froito, non hai landras, gracias, perdón. Entón, pois, nos puxemos en contacto con profesionais, profesionais de agronomía, de forestais, nos deron as seguintes respostas. Luis Ortiz, pois, nos dixo que en xeral ten que haber un montón de causas diversas que alteren isto. Entón, as altas temperaturas e a escaseza de precipitacións posiblemente sexan o que máis afecta, pero que é difícil reducir algo a unha idea só, non? Que é un conxunto de factores que foi o que alterou. José Carlos Souto, pois, basicamente nos ofreceu a mesma idea, que realmente os factores que nós como de normalmente adoitamos ver a falta de precipitacións, aumento de temperaturas, sí están aí, pero realmente o que pasa é un conxunto de un montón de condicións que afectan severamente xa non só as landras, aos cultivos, aos campos, a todo. Pois se resume basicamente nesto o noso traballo. Esperamos que vos haya sido de gusto. Alguna pregunta, queda alguna cuestión, se alguén quere? No, pois moitas grazas. Agora imoslle dar paso a Andrea Fernández Vilela. É unha científica de Vigo, licenciada en Historia na Universidade de Santiago, con máster en Antropoloxía na Universidade de Madrid e actualmente está en Barcelona estudando o doutorado. Dende pequena sempre lle gustou buscar restos polo chan e nas súas vacacións recorría España visitando restos arqueolóxicos. Fixadevos que é tan lista que a partir dun oso pode determinar a súa idade, o sexo, a alimentación e a enfermidade que padecía o paciente fai centos de anos. Notaba problemas por ser muller, xa que estaba rodeada de homes, pero agora mesmo son todo mulleres no seu departamento e ela é a xefa do seu laboratorio. A Universidade de Barcelona, na que está estudando actualmente, é a máis recoñecida a nivel internacional. Ten alumnos aos que lle dá prácticas de biología e aos que non lle interesa ponos a lavar recipientes, así que xa sabedes, que non presta atención, puñerémolo a lavar cacharros. Así que un fortísimo aplauso para Andrea. Hola, boas tardes, son Andrea, como ben me presentaron as rapazas. Estou estudiando doutorado en Antropoloxía Física na Universidade Autónoma de Barcelona.
O meu objetivo con esta exposición é facervos que estedes un pouco máis preto do que facemos os antropólogos, non? Intentarei ser breve, concisa, son moitísimos os termos, son moitísimas as cousas que facemos. Espero que neste anaco de tempo que temos pois podades aprender algo. Empezarei a falar sobre o que é a antropoloxía. É a ciencia que estuda o ser humano a través do material osteolóxico. Entendemos material osteolóxico como os restos óseos humanos. Ante todo, é unha ciencia interdisciplinar, é dicir, necesitamos de outras profesións para poder achegarnos perfectamente aos resultados. Profesionais como químicos, xeólogos, arqueólogos, todos eles pois nos darán datos que podemos comparar co que nosotros encontramos nos osos. A antropoloxía ten diversas ramas. A antropoloxía forense, a antropoloxía física, que é o meu campo, a paleoantropoloxía e a antropoloxía social. A partir das ciencias podemos chegar a antropoloxía física, a paleoantropoloxía e a forense. A antropoloxía social chegamos a través das humanidades. En este caso non falaremos de antropoloxía social porque non é o meu campo, non o coñezo moi ben, pero o que sei é que o que fan é estudiar as poblacións desde a sociedade, o entendemento. Pois empezamos ca antropoloxía forense. É unha ciencia auxiliar que traballa dentro da medicina legal. Atopámola tamén dentro da área de criminoloxía. Está directamente relacionado con casos policiais, catástrofes naturais ou guerras. Non só estudan osos, senón que tamén analizan tecidos brandos. Para atrás. Para adelante. Aí. Estas son pois, as imaxes que temos actualmente do que é un antropólogo forense, non? Gracias a series de televisión como Bones, DSI, pois achegáronos o traballo que fan estes profesionais. No caso de España, ademais de traballar ca policía e ca criminoloxía, o que traballamos os antropólogos forenses, en algúns casos, é con fosas da guerra civil. O máis importante e o fundamental da antropoloxía forense é a identificación do individuo. Os antropólogos forenses en ningún caso determinan a causa da morte. En ningún caso determinan a causa da morte. Eso é competencia do médico forense. Os antropólogos os antropólogos forenses dedícanse soamente á identificación do individuo. Aportan pistas sobre enfermidades, sobre se levaban alguna prótesis, ficha dental, pero que fai o resto do traballo son os servicios policiais e os médicos forenses. A antropoloxía física, que é realmente o meu campo, é unha ciencia que estudia as poboacións do pasado, como vivían, que comían, o seu estado de saúde, como afrontaban a morte. É unha ciencia que traballa directamente con arqueólogos e con historiadores. O estudo fase a través dos restos osteolóxicos, é dicir, os osos humanos, e nunca con tecidos blandos, o único con tecidos modificados, como as momias de Egipto ou por causas naturais. Tamén ten análisis químicas que son moi importantes para complementar o análisis que hacemos dos osos, como pode ser o ADN antigo, o análisis de isótopos estables. De aquí a importancia do traballo interdisciplinar. Nos, os antropólogos físicos, en ningún momento identificamos o individuo. É imposible saber quen era unha persoa que viviu miles de anos. O que facemos é coñecer o modo de vida das poblacións do pasado. A paleoantropoloxía é o estudio biolóxico da linaxe que comprende as especies máis achegadas emparentadas cos homes modernos que cos chimpancés, porque lembramos todos que nós non vimos dos chimpancés. Os chimpancés, primates actuais, e nós temos unha orixe común no pasado. Polo tanto, paleoantropoloxía é igual o estudio da evolución humana. Como exemplo, o máis famoso é a Atapuerca,
Tiven a oportunidade de excavar en Atapuerca, na Grandolina, aquí. Pois é totalmente coñecida por a gran colección que existen de Heidelbergensis, unha población que viviu fai 600.000 anos na Terra. É importantísima porque o maior rexistro fósil a nivel mundial está en Atapuerca, en Burgos. Se tedes algunha vez a oportunidade de ir a visitar os xacementos e o museo, pois vale totalmente a pena. Pois ben, como hemos visto, a antropoloxía ten moitísimas ramas e cada unha cun obxectivo bastante específico. Repasemos, a antropoloxía forense identifica un individuo. A antropoloxía física é o estudo das poblacións do pasado e a paleoantropoloxía é o estudo da evolución humana. Vale, e quen somos os profesionais que traballamos nestos? Para empezar, os homes sempre foron os que empezaron no campo. Non? Sempre tiveron máis oportunidades de estudiar nos anos 50 e son os que han chegado pois, a manexar a ciencia nestes momentos, ainda que está cambiando a cousa. Para empezar, non sei se coñecederes o doutor Francisco Echeverría, que participa en moitos casos criminolóxicos españois, pois, a nivel de pois, aqueles pequenos que apareceron mortos en Andalucía, pois, el foi quen testificou nos xuzgados. Tamén en Granada temos a Miguel Botella, tamén, perdón? Sí. A Miguel Botella. Este é no que está basado a serie de Bones, V. Lacker, é o xefe do Smithsonian, que na serie é o Jeffersonian. E por último, en Atapuerca, o antropólogo fundamental é Manuel Arzuaga. Juan Luis Arzuaga. Pero, como dicen anteriormente, está a cambiar. E agora somos as mulleres os que estamos collendo o relevo. No meu departamento, a cátedra ten a Asunción Malgosa, e a profesora principal é a miña directora de tesis, Eulalia Subirá. Destacar a este conxunto de rapazas. Foron as encargadas de descobrir o novo especie humana que é o Homo d'Adeli, e sen elas nunca podían haberse recuperados os seus restos óseos. Así que foron super importantes o seu traballo, o seu esforzo para análisis a recuperación desta especie. Vale. E como podemos chegar a ser antropólogos? Calquera pode. Por unha rama, por un lado, podemos vir da bioloxía ou da medicina, e por outra, dende a historia ou a arqueoloxía. É un máster propio das facultades de bioloxía. Sempre que se ves de humanidades, tens que facer un curso de adaptación, tanto de xenética como de ciencias forenses, para poder entrar no máster. O máster en España impártese soamente nas universidades de Granada, Barcelona e Madrid. En universidades estranxeiras sí que teñen unha carreira propia, como en Estados Unidos, en Chile, Argentina, pero non no caso de España, que tens que especializarte por máster e logo seguir polo doutorado. Pois moi ben, que facemos os antropólogos? Pois, ao obxectivo, como xa vimos, o estudio de poblacións, sempre tendo en conta a súa variabilidade morfolóxica, que xa explicaremos un poquinho máis adiante. Temos dos ámbitos de traballo, o traballo do campo, que é o máis divertido, e o traballo no laboratorio. Empezamos polo traballo no campo. Traigo unha serie de imaxes das últimas excavacións. Polo xeral, trátanse de excavacións arqueolóxicas, sempre relacionadas con estructuras. É moi difícil encontrar excavacións necrópolis aisladas. Pois aquí temos unha excavación medieval, isto tamén é medieval, isto é román, isto é neolítico. Son moitos os ámbitos nos que traballamos os antropólogos. O traballo de campo consiste, como podedes ver aquí, a extracción total da terra, delimitación das tumbas e fotografía dos material osteolóxico. Unha vez que temos todos os datos, poderemos comprender, entre outras cousas, cal foi a cultura funeraria que tiveron estes individuos. Tanto se están excavados nunha fosa simple como se están excavados en fosa directamente na pedra. O traballo no laboratorio,
O principio hai que empezar polo análisis macroscópico. É dicir, ao laboratorio chegan os osos e ti analizas o oso. Cando encontras un oso, tes que ter en cuenta diversos factores. Para empezar, o oso é normal, patolóxico ou algo cultural afectou a este oso? Para empezar, non sei se podes observar, este é unha clavícula. Cando nos chegou ao laboratorio, pensamos, esta clavícula non entra no rango de normalidade, pásalle algo, xa notas que lle pasa algo. Fixemos unha radiografía e observamos que se seguimos a cortical del periósteo do oso, pois non continúa, hai aquí unha fractura aberta. Na vida do individuo, sufriu unha fractura e unha formación de calloso, curouna, e fixo esta morfoloxía tan extraña. Estamos ante un caso de patoloxía. Neste caso, a ver se podedes contestarme, é un cráneo patolóxico? Pasoulle algo? Macrocefalia, sin patolóxico? Pois non. É un cráneo que sufriu unha acción cultural por man do home. É dicir, este individuo, na súa infancia, sufriu o que se chama a deformación craneal cultural. O seu pai, pois, aproveitou que as paredes do cráneo, cando somos catigos, son moi finas e manexables, e puxo unhas tablas e quedou este aspecto. Polo tanto, non estamos ante un cráneo patolóxico, estamos ante un cráneo con unha variación, o sea, unha variación morfolóxica por causas culturais. Non sei, parece que non se apreza moi ben. Isto é un cráneo e isto é un cravo que atravesa o cráneo, vale? Cando te chega este cráneo co cravo ao laboratorio, que pensades? Que patolóxico, cultural, un cráneo normal? Un pouco de todo, non? O principal é que a patoloxía non é o cravo, vale? A patoloxía, non sei se ves aquí unhas cousas amarelas, vale? A patoloxía está nos dentes. Os dentes teñen unha malformación e por eso é o cráneo patolóxico. O cravo é cultural. Resulta que a este individuo debeu ter unha morte violenta ou non o sabemos. Está en estudo. Esta é unha imaxe que aínda está en estudo. Estamos en proceso de investigación exclusiva para vos solo. Pois este individuo seguramente tivera unha morte violenta por dúas tribus rivais. E a tribu gañadora pois cortoulle a cabeza, colleu o cráneo e clavouno directamente nunha viga. Polo tanto, non é unha patoloxía como tal, porque foi depois da causa de morte. A patoloxía está nos dentes, isto é cultural. Aquí temos dous exemplos de acción cultural do home e unha patoloxía. Vale, cando nos encontramos con osos que non vemos que teña patoloxías ou que teña unha acción por man do home no oso, decimos que entra no rango de normalidade. Que é o rango de normalidade? Pois sabemos que entre todos os osos que existen no mundo hai unha variabilidade morfolóxica. O sea, é dicir, a ver se me he explicado ben, todos somos diferentes. Pasamos a diapositiva. Todas estas clavículas son normais, pero son diferentes entre elas. Hai un rango de variabilidade morfolóxica, vale? Non teñen ningún tipo, pero hai que comparar que se nos encontramos os extremos da variabilidade, encontramos unha clavícula anormalmente grande e unha clavícula anormalmente pequena, non podemos asocialo a unha patoloxía. Por iso sempre temos que ter en conta que se non ten ningún tipo de patoloxía, está dentro do que é unha variabilidade morfolóxica dun rango. Acordadevos da campana de Gauss. No centro está a maioría e logo están os extremos. O mesmo ocurre coas poblacións humanas, vale? Na antropoloxía, o termo raza non existe. É un termo obsoleto. É un termo que non define cas súas premisas subxectivas de que temos que categorizar as poblacións polo color da pel, pola morfoloxía dos ollos ou por pequenas e leves diferencias morfolóxicas. Isto é, porque a variabilidade é continua. É dicir, non podemos establecer unha raya onde empeza e onde termina unha raza.
o que chamamos falamos do orixe das poblacións. É dicir, como non podemos establecer categóricamente a que individuo pertence cada cousa, o que sí que sabemos é cal é o seu orixe poblacional. Sabemos que un individuo é de orixe subsahariana se cumple unhas características morfolóxicas dos seus osos. Ou se encontramos un individuo esqueletizado no sur de África, sabemos que probablemente a súa orixe sea subsahariana. Por tanto, a variedade morfolóxica é o resultado da adaptación ao ambiente das poblacións humanas. Isto explícase tamén co ADN. Non existe un código xenético para categorizar unha persoa como raza. O que existen son uns xenes que, pola súa combinación debido a acciones ambientais e a outros factores, pois fixeron a morfoloxía da persona. Se pasamos a diapositiva, aquí vemos un exemplo sacado do National Geographic que tamén fai unha introducción a isto, e vemos nunha mesma clase, estos son rapaces nunha mesma clase, nunha mesma idade, que a morfoloxía é totalmente diferente. Non podemos establecer onde empeza e onde termina unha raza humana. O que podemos establecer cal é a súa orixe poblacional. Explicado este intríngulis determinado que a análisis macroscópica, empezaríamos co que é a análisis química. Aquí empezamos o que é o interdisciplinar da antropoloxía física. Para empezar, poderemos aplicar a través de análisis químicos e coñecer cal é a dieta que tiña un individuo. Vale? A partir da firma isotópica do carbono e do nitróxeno poderemos averiguar o que comeu durante os últimos 10 ou 15 anos da súa vida. Co carbono, daqui abaixo, poderemos saber, dependendo de a que rango se acerque o individuo, se consumía cousas terrestres ou consumía cousas mariñas. E seguindo a súa altitude, cal é a cantidade de proteínas. Canto máis arriba, máis cantidade de proteínas. Canto máis abaixo, pois máis vegetais. É o mesmo na zona mariña. Aquí temos unha foto traballando no laboratorio. Como sabemos, onde extraemos o carbono e o nitróxeno? Pois extraese, a mostra extraese do coláxeno dos osos. E como extraemos o coláxeno dos osos? Aquí é o que estamos... un poquinho para atrás. Gracias. Aquí é o que estamos facendo, extraendo o coláxeno. Primeiro quitamos a primeira capa oso, logo collemos as paredes internas, triturámoslo moi ben triturado, botamos un montón de produtos químicos e quedanos unha xelatina. Esta xelatina enviamos ao químico e o químico danos os resultados. Podes pasar. Como sabemos a cronoloxía do individuo? A través do carbono 14. Seguro que xa oídes falar do carbono 14, non? O carbono 14 chega ás vegetais, os animais comen esos vegetais e nós comemos esos animais. Por tanto, pasa por favor, estamos enriquecidos con carbono 14. Que pasa? No momento da morte, actúa unha fórmula que, mediante a degradación do carbono 14, saberemos en que momento morreu, dependendo como este, cual sea o estado do carbono 14 no individuo esqueletizado que hemos encontrado. En canto á mobilidade, poderemos saber, non de forma moi precisa, pero en unha forma moi xeral, de onde provía o individuo. E iso é polo estroncio que contén os minerais do chan. As plantas aliméntase de sales minerais, é dicir, absorben o estroncio da terra. Outra vez, os animais comense as plantas, e outra vez nos comeremos nosos animais. Polo tanto, nos teremos estroncio nos osos e nos dentes. E a extracción para o estroncio é a mesma que para o carbono 14. É unha extracción do coláxeno do oso e do esmalte do dente. Como sabemos, a terra non é a mesma en todos os lados. Cada región xeográfica, debido ao ambiente, ten unha composición de terra moi diferente. Polo tanto, poderemos saber se un individuo enterrado nese chan, comparamos a terra co estroncio que ten nos osos, sabremos se desa zona local
ou se non é local. Se non é local, pois tenemos que buscar por outras pistas a que zona podría pertencer. Outra pista é a auga. Como sabemos, a auga compónse de oxígeno, non? Pois os individuos beben auga do seu entorno. Pois dos primeiros anos da súa vida, a cantidade de auga que bebeu está no individuo. O individuo estará enriquecido co oxígeno. Este análisis fase só nos dentes. É dicir, a información de oxígeno só será ata os 18 anos, que é cando aparece o noso último dente. Por lo tanto, saberemos a auga e o lugar onde este esa auga que bebeu o individuo nos primeiros 18 anos da súa vida. Agora os traigo un exemplo. É un exemplo, non é un exemplo real, está basado en ratos reais, pero para que veades como funciona a antropoloxía. Pois empezamos, non sei se apreza moi ben. Imaginade que estamos no campo e atopamos este resto humano. Excavámolo e vemos que está en posición fetal, así encollido. Védelo? Vale, pois o primeiro que facemos é identificalo, anotar todo o que atopemos tanto da tumba. Gracias ao traballo de arqueólogos sabemos que o ajuar é de época neolítica. A tumba, a morfoloxía, que é unha silla, é dicir, é un buraco redondo no chan, pois corresponde con esta época. Polo tanto, sabemos do campo que é un individuo neolítico. Facemos a reconstrucción. Esta sería a reconstrucción co seu axuar e pois sabemos que é un home. Sabemos que é un home que é de mediana edad e que morreu nesta posición. Logo facemos o análisis macroscópico, como fixemos cos outros huesos. Vemos se hai patoloxías, vemos se hai acción cultural que repercute nos osos, ou vemos se está dentro da variabilidade morfolóxica. Este individuo non chama ningún caso, non ten ninguna patoloxía, está dentro da variabilidade, está dentro do normal, e non ten ni sequera pois marcas de traballo excesivo, estrés muscular. Entón, facemoslle análisis de dieta. Entón, que vemos? A población a que comprende este home pois ten unha base cárnica. Non sei se vos acordades do esquema anterior. Pois está a zona de alimentación terrestre e a maioría ten en alimentación cárnica. Que pasa? Hai dous extremos. Temos un extremo que sabemos que é un infantil, que ten un moi alto índice de proteína, e un adulto, que é o noso protagonista, que roza pois os límites cárnicos, creo que nin sequera consumía. Vale? Estamos ante unha dieta, pois o infantil é un individuo de 0 a 3 anos, polo tanto está dentro da amamantación, só tomaba leite materna, e o adulto mostra unha dieta exclusivamente vegetariana. Isto chama-nos a atención. Decimos, como de unha necrópolis neolítica, temos, o do individuo infantil é normal, pero temos un individuo que despunta. Analizamos outra vez os datos. É un home, mediana edade, non mostra ningún signos de patoloxía, nin actividade. Entón, por facer literatura, pensamos, pois este pode ser un individuo especial. Entonces, pode ser cultural ou voluntario. Comparamos con outras poblacións e sabemos que existían chamanes. Pois posiblemente igual atopamos o chamán do pueblo. Tiña unha alimentación pois singular e distaba do resto. Entón, así, vemos tamén, hacemos análisis de isótopos de mobilidade e vemos que pertenecían a todos a esta zona. Pertenecían todos a esta zona. Entón, sabemos que era unha población que viviu sempre ali, bebeu a auga dali, cultivou a comida ali, tiña unha base cárnica e ten un individuo especial. Por tanto, de todo isto incluímos... Xa pode pasar. De todo isto vamos ás conclusións para outro lado. Do importante que é o noso patrimonio e da cantidade de información que nos dá. Pois son moitísimas cousas que podemos saber a partir dos restos óseos. Se desaparecera o patrimonio, destruiríase a memoria
do que éramos no pasado. E coñecer o pasado é importantísimo para saber quen somos, de onde vimos e cada onde nos diriximos. É fundamental aprender, respetar e cuidar todo o noso patrimonio, tanto arqueolóxico como antropolóxico, porque se desaparecese non quedaría nada de nós. É importante preservarlo tanto agora como dentro de 50 anos como a sempre. Senón tamén nosotros terminaremos por desaparecer. Así que, isto é todo. Moitísimas gracias. Agora faremos unha ronda de preguntas, perdón. Pois alguén ten unha dúda? Unha pregunta? Boa tarde. Parabéns, Andrea, por esta lección de antropoloxía. Mira, teño entendido que digamos, os ambientes ácidos, como pode ser Galiza, non? Que non conservan. Entonces, a nosa historia, digamos, é máis difícil de estudiar a nivel antropolóxico que outras por esa cuestión. Sí, eso é totalmente verdade. A pH da terra galega é superácida. Por lo tanto, todo o que é o material osteolóxico pues, está totalmente corrompido. O problema para eso é en épocas moi tempranas. Pongamos na época do Paleolítico. Eu he excavado en Galicia pos enterramentos paleolíticos. De material osteolóxico é moi difícil atopar. Sin embargo, sempre nos quedan as vetas de caliza, non? Que podemos atopar en Lugo ou podemos atopar así en Pontevedra e Coruña. Aí sí que encontramos material, pero é faunístico. Ainda non hemos atopado pues, o Neandertal ou primeiras poblacións humanas. O resto máis antigo que existe en Galiza está na miña terra, en Becerrea. É un diente musteriense. Por que dente? Os dentes aguantan moi ben o ácido. É o que nos pode dar información no ámbito galego. Época romana, época medieval, tenemos moitísima información. Hai unha tesis moi completa dunha compañeira, Olaya, que xa se doctorou e ten unha tesis moi completa por todo o que é material osteolóxico pues, en ambiente galego. Pero sí, é moi difícil que a terra galega conserve o material osteolóxico. Alguna pregunta máis? Andrea, comentaste antes que estuveche en Atapuerca, ¿no? Ali hai varias zonas, ¿no?, de excavación e vos está facendo excavar un mes o ano. Solamente con ese mes ou esas semanas o ano é suficiente para... Por que non se excava máis? Por que non... Excavase 2 meses, junio e xullo. Son centos de persoas que traballan, moitísimos, hai moitísimos coordinadores. En cada ensacemento ten un director. Administrativamente son 3 directores, ¿no? Arzuaga, Bermúdez de Castro e Carbonell, pero cada xacemento, tanto a Dolina 1 hasta 7, ten o seu director. Galería ten os seus directores, Elefante ten os seus directores, Portalón ten os seus directores. E todos montones de xacementos que aguarda, que ten Atapuerca ten os directores. Por lo tanto, é pouco, 2 meses o ano. Hai moitísimo material, lévase excavando canto 40 anos, 30 anos, e aínda queda moitísimo traballo, pero pouco a pouco a financiación é a que hai e a verdade é que son uns profesionais que traballan increíblemente. Como se financia a xente que vai a excavacións, por exemplo? Básase en financiacións da Diputación, da Comunidade, en financiacións privadas. Ata fai pouco, non sei se Atapuerca estaba financiada por San Miguel, Panamayac, non sei se siguen financiando ou retiraron a financiación, pero polo xeral son diputacións e os concellos que financian excavacións. Os profesionais, a maioría das veces, son voluntarios. Os directores, creo que tampouco cobran. Creo que polo xeral son financiacións
para cubrir a estancia e o alojamento, comida e dos traballadores, basicamente. Os centos de persoas que traballan ali, a maioría son voluntarios. O sea, que teñen que buscar outro curro, ¿no? Para financiar, o sea, para vivir o resto do ano, porque... Polo xeral son estudantes. Son estudantes do máster propio que teñen ali, do máster de arqueoloxía que teñen en Tarragona, que é a outra universidade que se encarga das excavacións. Polo tanto, pues, están estudiando e tomaríase como unhas prácticas de estudo. Logo, os profesionais son investigadores que traballan no Centro de Investigación do CNIE, que é o de Burgos, ou do IPES, que é o de Atapuerca. Entonces xa teñen o seu sueldo, non? Digamos, durante todo o ano. Creo que en verán, pois, non sei se cobrará. Pero durante o ano teñen o seu sueldo de investigadores. Alguén máis quere facer unha pregunta? Recollendo un pouco o que comentaron aquí Hortensia e Cristina, vamos a ver, en Galiza temos un terreo máis ácido, por lo tanto, pero tamén temos, non sei, miles de castros por todo o territorio, lugares que non se tocaron, moitos deles. A miña pregunta é, se pode esperar que haxa algo ali de interese? Primeiro. Segundo, merecerá a pena poñerse a excavar ou será mellor deixalo así? A acción dos particulares pode ser a mellor destructiva sobre ese patrimonio? Vale. Sí, temos unha riqueza da cultura castrense bárbara en Galiza. Sí, sempre merece a pena excavar calquera cousa, porque nunca sabes onde vas a encontrar o gran filón que te dé a maior información posible da cultura castrexa. Que pasa coa cultura castrexa? O seu ritual funerario seguramente fose a cremación, por eso non aparecen materiales osteolóxicos, pero sempre haberá algún individuo que se ha perdido, caeu nunha cova e está esperando por nós a que o atopemos. Sempre é importantísimo conseguir a maior información dun xacemento arqueolóxico, sempre. Por lo tanto, a respetalos, cuidalos, para que cando, hoxe non se pode excavar, pero dentro de 20 anos sí. É importante. Perdón, cal era a última pregunta? A acción dos arqueólogos aficionados que traballan aí buscando un mundo non está regularizada en España. En sitios como Inglaterra pensaron moi ben e fixeron moi ben a hora de regular o traballo dun arqueólogo funcionario no campo. Entón, o que fan os museos cando alguén atopa algo é pagarlle a totalidade do valor do que atopou. Entón, isto incentiva a que os aficionados, porque sempre hai moitísimos aficionados e moitos traballan moi ben, pois de que non se queden co atopado, senón que o entreguen aos museos. En España iso non está regulamentado. Normalmente castígase se alguén, aunque sexa porque estás no castro, porque moita xente en Galiza ten un castro en propiedade porque ten ali os seus árboles. Pois moitas veces patrimonios se ve que está excavando porque vai a enterrar para plantar o seu novo árbol, pois podenos sancionar. Entonces hai moitísimo medo. Eso é malísimo. Malísimo, porque por culpa do medo e por perigo a que alguén castiga a alguén porque atopou algo, pois o guarda na casa ou vende por aí, e iso é moi malo para todo o coñecemento que se pode extraer do patrimonio. Así que, se atopades algunha vez algo, pois estade orgullosos, ensinádeo e entregar ao museo porque eles realmente saben que facer con elo. Hai outra persona aí que quere fazer unha pregunta. Despois. Teño unha dúbida. Se estás excavando unha poboación de xente, encontras un animal ou un dinosaurio, que fas? Deixas que veñan outros a excavar no teu terreo? Home, é moi difícil encontrar xente con dinosaurios. Moi difícil porque os dinosaurios extinguíronse millóns e millóns de anos antes de que houbera xente no planeta. Pero sí, en moitas ocasións encontramos animais nas propias tumbas, sobre todo en períodos neolíticos, que moitas veces enterraban animais ou cualquier cosa. Incluso en infiltracións. En algúns casos
En épocas romanas, pois métense os ratos, métense os coellos, se morren ali nas tumbas, encontramos. Pois que facemos con eles? Pois dámoslle os arqueólogos. Os arqueólogos son nunha rama especialistas en fauna e son os que se encargan pois, de investigar o material de fauna asociado pois, a enterramentos. Pero dinosaurios nunca atopei ningún, ojalá. Ojalá topara, pero nunca atopei ningún. Sí, sí, claro. Pero en España a financiación é unha risa. É unha risa. Se queres poder excavar e tes uns cartos xustos, ou lles das de comer ou non se excava, o sea, non podes pagarlles. Non está... Sí que teñen dentes os estudiantes. Hecho que hai. Que máis? Xa protestamos, xa facemos folgas estudiantís, pero... Na prensa escrita parece ser que hai un antropólogo en Santiago, na universidade, no departamento de forense do doutor Carracero, que parece ser que en Galiza, debido á composición da auga, non recordo moi ben cal era o proceso químico de saponización, pode ser? Saponización, sí. Permitía, estaban investigando uns feitos, bueno, había unha serie de nenos que estaban facendo referencia á memoria histórica. Estaban na búsqueda de unha serie de nenos e a través dese proceso de saponización permitiron facer o estudio. Non sei se podes puntualizar máis no tema. Sí, claro. A saponización é unha forma natural de momificación, non? Existe a momificación artificial, que é a dos faraóns egipcios, e a momificacións naturais que se dan polo medio ambiente, vale? Se un ser humano, como os exemplos de Dinamarca, desguguealo, cae nunha lagoa, vanse momificar, quedarán co texido momificado totalmente. A saponificación dase en ambientes moi húmedos e o que fai é transformar todo o noso texido en texido graso. É dicir, a verdade é que é unha experiencia moi desagradable encontrarse con saponificado porque é o efecto como untar manteiga. Eso ocurre son casos forenses, en individuos que levan moi pouco tempo, 30, 40 anos enterrados. En os casos dos bebés é moito máis normal, porque os bebés son casi todo en grasa corporal, debido ao seu crecimento e a súa bioloxía. Por lo tanto, é normal encontrar en casos forenses individuos infantís saponificados. En este caso, en eso consiste a saponificación, individuos que están en ambientes moi pechados e moi húmedos. Non é moi normal atopalos. En prácticas, cando facemos en cemiterios, cando van a vacialos, chaman a antropólogos en prácticas para ver como funcionan os procesos de momificación. É normal en ocasións encontrar os individuos ainda con pelo e con pel no corpo. Non sei se contestei a tua pregunta. Alguna pregunta máis? Sí, a cultura mesoamericana e sudamericana e aztecas, non lembro ben se eran os mayas os aztecas o que tiñan deformación craneal, pero non tan lonxe. Atopamos tamén en Alemania, en épocas medievais,
En tempranas, pois había deformaciones craneais. Isto dase, pois, seguramente liderado, ou non todos o facían. Créese que é algo cultural, pero de cultural de alta cuna. E quizáis, no caso dos mesoamericanos, quizás era para semellarse aos deuses, non? Entón facían en algún individuo seleccionado, ti pois vas a ter este cráneo para semellarte. Pero é moi difícil establecer a causa de por que o facían. Non deixaron constancia escrita. O que sí sabemos é que científicamente está demostrado que estes individuos non sufrían ningunha patoloxía derivada da súa malformación. É dicir, o cerebro crecía de forma normal co sitio que tiña. Polo tanto, non tiñan ningunha cadencia física. Eran individuos totalmente normais. Dice que quizás o que afectaría sería o estrés de estar un cativo, ca curiosidade que teñen sempre de estar mirando, pois ao ter unha tabla na cabeza, pois estresaríase porque non pode moverse. Igual, na idade adulta, pois este aspecto psicolóxico sí que tería, pero é moi difícil sabelo, por que o facían. Sabemos que o facían, pero por que intencións e cal foi a vida destes individuos, pois é un pouco máis complexa. Perdón? Os alemáns era máis na zona frontal e na zona occipital. Creo que o método era cunha corda, non? Atas a un cativo unha corda. De feito, agora os pediatras teñen moito de moda decir que non este moito tempo tumbado, ou un cativo tumbado, porque senón aplastalles o occipital. De feito, hai almohadiñas especiais, cosas para que os cativos que están moito tempo, pois, que non lles quede o occipital plano. O sea que... Esa noticia que se fai pouco de que atoparan os restos de Cervantes, se eran, non eran, que hai de certo en eso? Era? Se pode saber? Non se pode saber? Os casos forenses de parentesco son moi complicados. Eso creo que Francisco Echeverría, o que sinalei antes, foi un dos encargados de facer o descubrimento de Cervantes. O que pasou con Cervantes é que encontrouse nunha fosa, nunha tumbas comuns. Había moitísima xente ali. Entonces, que pistas temos? Pois a amputación dunha man, pois un varón, a idade, pero había moi poucos restos de Cervantes, non? Entonces o que se fixo foi polos dentes, pois análisis de ADN. Coñecíase que había tiña unha irmá, entonces comparouse o ADN, pero os resultados non sei como quedou a cousa, se seguiu adiante, pero é un pouco complicado decirse os personaxes históricos. Fai pouco tamén atopouse o pai de Alexander Magno. O eso dicen, sínse facendo esquisas, non? O ADN antigo, o estudio do parentesco, é difícil actualmente con isto dos casos de paternidade, como para hai 500 anos, é complexo. Como antropóloga forense e de BCRA, unha persoa que se apelide Cervantes e Saavedra, cal sería a súa orixe? Hai dentro da antropoloxía existe un área de apelidos como orixen xeográfico. Tendo a zona de Cervantes, pois posiblemente a orixe, antigamente a orixe dos apelidos era pola zona onde estabas, non? En os Alonso, que vendrán de fillos de Alonso, das Asturias, toda esa zona, pero claro, un pouco vas movéndote, vas diversendo, pois seguramente uns dicen que ten orixe madrileño, seguramente, pero de migrantes galegos, pois seguramente. O de migrantes galegos que non eran galegos, que viveron en outra zona, pero chegaron a Galicia e puxeron o apellido Cervantes porque estaban nesa zona. É complicadísimo. Eso é toda unha ciencia que nunca tocoume de cerca, así que non sabería como explicalo.
o que denominamos unha tumba colectiva, unha tumba múltiple, onde era unha muller e 2 cativos. Non fixemos ADN, pero seguramente houberon unha clase de parentesco. Que morreron a vez? Pois é un pouco complicado de saber. Podía ser, primeiro morreu a nai, logo morreu un fillo, logo outro fillo, ou nun tempo corto, pois os 3 ás veces. Era moi fácil. Naquelas épocas pensade que non había penicilina, unha febre podía matarte, un frío, malas colleitas, moitos... Non tiñan ningún tipo de patoloxías, así que podese pensar que por un resfriado, pois, morrerían. Hai que ter en conta que moi poucas patoloxías poden verse nos osos humanos. Solo aquelas que son de moi larga duración, como a tuberculosis, como a lepra, a sífilis, que infectan o oso e podes ver que teñen unha patoloxía. Sin embargo, a peste, o catarros, viruses, apendicitis, todo isto nunca queda rexistro óseo, o sea, que o individuo, se non ten unha patoloxía de carácter infecciosa, pois nunca saberemos a causa da morte. Pero posiblemente igual morreron os 3, nunca poderemos sabelo. Sabemos que están aí. Alguna pregunta máis? Ben, pois alegro-me moito de que non castigásemos a ninguén levando cacharros. Bueno, pois moitísimas grazas a todos por vir, en especial a Andrea, a Simón e a Estela. Espero que vos fose do vosso agrado. Esperamos vos mañán ás 7 aquí tamén para escoitar a Xerardo García Mera, que é licenciado en farmacia e doutor en química orgánica. Imoslle a entregar uns agasallos a Andrea e a Simón e a Estela tamén. Sabía lo que tenías que decir. Xa.